Ola, cidadáns. Son un ourensán máis comprometido co proxecto de Ourense en Común. A miña premisa básica para pedirvos o vosso voto vai ser o programa, porque o programa coido que é un programa eficaz, real e realizable. E está feito polos cidadáns, máis os nosos compañeros que recolleron todas as vosas inquedanzas. Por eso eu comprometome, se salgo pois elixido alcalde ou concelleiro, a realizar o programa íntegro. Por todo eso, vos pido o vosso voto. Por nada máis e moitas gracias.